O Unión disputará a fase de ascenso á preferente, mentres que o Valiño afronta a última xornada da primeira Futgal en descenso. O Abanqueiro venceu e está a 2 puntos do 13º posto. A penúltima xornada da primeira Futgal deixou moitas emocións no grupo 5. Os equipos da comarca viviron encontros complicados que se saldaron con 2 vitorias e unha derrota, 2 triunfos celebrados por Unión e Abanqueiro e un tropezo que complica a permanencia ao Valiño. Os de Asados conseguiron o seu obxectivo a falta dunha xornada por disputarse e clasificarse para xogar a promoción de ascenso. Os vermellos aseguraron o terceiro posto logo de impoñerse nun encontro moi rifado a Flavia, que se decidiu nos minutos finais en favor dos rianxeiros. Os locais tomaron a dianteira antes de cumprirse o cuarto de hora de xogo, tanto de Isma Cerqueira, que foi moi celebrado pola afección. O Unión tivo mando a gran parte do duelo, contendo os ataques locais que buscaban o empate, ata que no minuto 65 o Flavia puxo as táboas dentro do punto de penalti. Os vermellos querían brindarlle unha última vitoria na casa aos seus e no 83 Isma Cerqueira se equilibrou de novo encontro para os locais. 2-1 final, triunfo que clasifica aos Asados a disputar a promoción de ascenso a preferente ou avantaxar o seu perseguidor o Cordeiro en 5 puntos a falta dun partido de liga por xogarse. Os de Valga fixeron os deberes a costa dun Valiño que se mete en problemas. O Cordeiro precisaba gañar e que pinchara a Unión para lutar polo playoff, en donde deu tregua aos de Cabo de Cruz. A primeira media hora de xogo estivo equilibrada ata que no 31 Falcón abriu a lata para os locais. No 48 e no 64 ampliaron a súa diferenza co 3-0 e o Valiño acurtou distancias no 81 logo do gol de Iván García. Pero 4 minutos despois Rafael Picos meteu gol en propia, 4-1 final. Dura derrota do Valiño que pechou a xornada en descenso tras o triunfo do Amanecer. Os boirenses non dependen de si mesmos para salvar matemáticamente a categoría despois de encadear 8 derrotas seguidas. O Abanqueiro conseguiu un traballado triunfo ante a Golada que o achega ao 13º lugar da táboa coa vista posta en evitar posibles arrastres. Os da Charca arrancaron ben o partido e a media hora de xogo mandaban por 2-0, goles de Óscar Alcalde e Alberto Torrado. Os visitantes acurtaron diferenzas no 37 e xusto ao regresar do descanso puxeron o empate. O Abanqueiro quería o triunfo e foi a por el. Santiago Bamonde adiantou novamente os locais no 52 e o fío do final deron a puntilla ao marcador. Brais Outeiral no 83 e no 91 fixo o que sería o definitivo 5-2. O Abanqueiro segue 14º, pero un triunfo na última xornada e un pinchazo do Cuntis podería deixar os boirenses 13º. E no grupo 2, a Asteirana enlazou o seu 8º partido perdido, nesta ocasión ante o Cire de Melide. Os muradáns arrancaron mal o choque, xa que no 9 Godofredo Gutiérrez anotou en propia para adiantar o Melide, que no minuto 44 xa mandaba por 4-0. A Asteirana anotou o gol da honra no 66, obra de Antón Olveira, e o encontro rematou co 4-1.